Xornadas de baixón para os equipos da comarca na primeira futgal. Só o CD Unión conseguiu unha remota vitoria de 8-0 contra o Ponte Caldelas, algo que non pasou co Valiño, o Abanqueiro ou o Esteirana, que non lograron remontar os seus enfrontamentos. A sexta xornada para os equipos da primeira futgal comezou con obxectivos claros para os do Barbanza, pero que buscaban non asemella os resultados finais. O Unión xogou na casa contra o equipo de Ponte Caldelas, rival que conseguiron abatir con creces. Os do Barbanza comezaron forte na primeira metade, conseguindo lanzar balóns á rede da portería contraria un total de 7 veces, acadando así unha gran vantaxe difícil de superar. Xa na segunda metade marcarían o gol que lles faría quedar cun marcador final de 8-0. Con estes resultados, o Unión consegue ascender na clasificación xeral, quedando nun cuarto posto no taboleiro con 13 puntos. No caso do Valiño, segue sen lograr acabar coa mala racha que o persegue dende que comezou a tempada. Durante a primeira metade, a pesar do gol que marcou o Marín grazas a Javier Pazos, os crucenses mantivéronse ao mesmo nivel, rematando a primeira parte cun empate conseguido polo remate de Daniel Ozores. Pero xa na segunda parte da xornada, os oponentes sorpasaron con creces aos da comarca, conseguindo marcar outros 2 goles máis que os levarían á vitoria. Desta maneira, os obxectivos de ascender do último posto do taboleiro por parte do AS de Valiño por agora non se acadan e mantéñense con 0 puntos. Pola súa banda, o Abanqueiro tampouco puido contra o seu rival, o Arcade. Durante a primeira metade, o protagonismo levaron ambos equipos e é que, ao igual que pasou co Valiño, acadaron o empate en canto pechou a primeira metade do xogo. Xa na segunda tanda, o Abanqueiro non logrou frear os xogadores rivais. Fernando Manuel Crespo foi quen lanzou o tiro que lles daría a vitoria final aos visitantes. Os resultados acabaron cun descenso do Abanqueiro ao 9º lugar na clasificación xeral, cun total de 8 puntos. No grupo 2, a Esteirana enfrontouse contra os de Fisterra co obxectivo de saír da zona perigosa da clasificación. O partido estivo marcado polo alto predominio do equipo de Fisterra, quenes conseguiron manter o equilibrio durante toda a xornada, acadando uns resultados contundentes no marcador de 4-0. Con estes resultados, o AS de Esteirana non conseguiu ascender da última posición do taboleiro xeral.